Eres especial. Naciche para gañar. Estás aquí para facer algo grande. Busca no teu interior cales son os teus desexos máis profundos e sácaos á luz. Quizáis o resto do mundo xa aceptou que fracasaron e querente convencer a ti tamén de que fracasarás. Persegue os teus soños, cree neles con todas as túas forzas e ata o universo conspirará para que se cumpran. Xa triunfache só polo feito de estar aquí. Practica a positividade. Nunca deixes de sorrir. Busca os teus talentos ocultos e cando os atopes poderás desenrolar todo o teu potencial. Emprende o camiño ao éxito sen medo, porque o éxito xa está en ti. Só tes que crelo e o éxito acompañarate sempre. Non é unha meta, é unha elección. A túa elección. Son as túas mans, está todo poder para acadar os teus desexos ou fracasar. Ti decides. Creo e nada nin ninguén poderán te deter. Nin caso. Apertas.